Continuamos a nosa viaxe cultural entre lenzos e partituras, na que iremos transitando por diferentes estudos e galerías de arte para descubrir a diversos artistas plásticos de Coruña. A música será a mellor compañeira nesta andaina cultural, envolvendo os lenzos, fotografías, esculturas, co vibrante papel das partituras. Música e arte, arte e música. A miña cita de hoxe é coa pintora Luisa Valdés, no seu taller 16 Arte, ubicado na coruñesa Rúa Inés de Castro, número 16. A artista, formada entre Coruña e París, compaxina a súa labor docente coa artística e presentaranos hoxe o seu último traballo, Segredos Naturais, un paseo pola natureza a través da pintura táctil e a impresión, na que traballa de memoria, recordando paisaxes e interpretando o vivido neles, intensificando así a sensación de trascendencia. E se a pintura táctil e a impresión son as vías para chegar á arte de Luisa, as xemas dos dedos de Sergio Delgado, pianista cubano afincado en A Coruña, pintarán sobre o teclado tonos e notas para acompañar, coa música, esta visita. Grazas, Luisa, por convidarnos ao teu espazo de creación e susurrarnos os teus segredos pictóricos no oído. Grazas, Sergio, polo veloz baile das túas mans neste improvisado diálogo rítmico. Eu son Luisa Valdés, formerme como artista en París nos anos 80, un momento en que había moita diferencia entre unha pequena urbe como a Coruña e a gran cidade cosmopolita, chea de vida e de museos, galerías, que era París nesos momentos, todo era diferente. A nivel da arte, o Pompidou, eu fixe as miñas prácticas traballando directamente coas exposiciones e os nenos, era moi enriquecedor. Despois tamén vivía o París do teatro, no? Porque tiña amigas que traballaban e que estudiaban escenografía e íamos todas noites ao teatro. Era unha cidade chea de xente diferente de todos os países, a escola estaba en frente do Louvre, foi unha experiencia estupenda. Entendoa como unha búsqueda do que teño dentro, reflexa o meu interior, pero o busco na natureza. De unha maneira, de un xeito, como facían os pintores románticos, no? Que a natureza lles falaba ao interior. A miña fonte de inspiración son os elementos naturais, primeiramente porque eu fago moitísimo senderismo e gostame perderme por natureza, busco distintos camiños e distintas... o azar sorpréndeme traballando. Unha maneira de velo así, no? de unha especie de concordancia entre a miña maneira de pasear na natureza e a miña maneira de encontrar traballo de memoria, de recordos, non fago un traballo de mimetismo visual. Verán fixe unha exposición que chamábase Segredos Naturais no espacio expositivo de Mauro Lomba, un arquitecto que ten en Pontevedra, e da man da Galería Parrote. O tema desta exposición tratábase de o contraste natureza entre o sólido e o líquido, as aguas que discurren entre as rochas, e moitas veces casi como unha especie de visor que cerca o interesante, o que me interesa a mí dentro da natureza.